¿Y dónde está la delegación? Que lo vas a preguntar, pregúntale por los datos de la producción. Los datos de grabado y el de... Enseñe la comparativa. Así, as mulleres intercaladas mellor. Subimos. Dame Las esa. preferencias por sí, va a chubar, ¿no? Esta cara. Vale. Que temos que ir a firmar un banco por o cambio de conta, Claro, vale? aquí dice, pero facemos xa agora antes da reunión, Sí, porque eu teño que é estar que eu a reunión non podo quedar tampoco, porque eu teño unha reunión en Coles. Teño unha reunión en Coles e teño que facer un par de cousas, así que non podo. Facemos xa chamei ao banco. Vai a tomar un café mientras vámonos a... Sí, xa lle dixe, xa chamei que feito era mañá, agora acabo de chamar e digo, non, que vamos a ir xa. Claro. Que non... Estamos? Esperamos. Bueno, bo día a todos e a todas por asistencia a esta xuntanza que, bueno, que máis que nada para explicarvos o acontecido nestes días e o que vai acontecer no próximo pleno deste xoves que temos na Diputación. Hai diversos temas que son de actualidade e tamén que levamos por parte do Partido Socialista. Indudablemente, este próximo pleno do próximo xoves vai estar marcado por unha modificación de decreto que pasarei a comentar en breves, pero tamén por dúas mocións que leva o Partido Socialista para a súa aprobación, sometemento a debate e posterior votación. A primeira é unha moción que levamos sobre a mellora da atención sanitaria en Valdeorras, porque nos parece moi triste e hasta certo punto pon en valor, en cuestión, o que é a sanidade pública nestes momentos, que a comarca de Valdeorras tan afectada por unha enfermedade profesional como é a silicosis, que non teña un profesional de referencia todos os días no propio hospital. Solo vai un profesional de vez en cuando a atender a xente, totalmente insuficiente, e o único que demandan a sociedade civil de Valdeorras, sobre todo os profesionales, é que ter un neumólogo no Hospital Comarcal de Valdeorras. Creo que é bastante resaltable que a día de hoxe todavía se teña que estar reclamando, digamos, estas circunstancias, cando é unha enfermedade que atañe moi explícitamente a esta comarca. A seguinte moción que levamos, pois tamén de alguna forma pon en cuestión o que estábamos a acontecer prácticamente cai se fai un ano. É dicir, o ano pasado, no máis duro da vaga de lumes do mes de agosto, pois vimos unha descoordinación moi importante no servizo de emerxencias da provincia de Ourense. Os GES por un lado, bombeiros forestales por outro lado, Parque Comarcal de Bombeiros por outro lado, e non un mando único de emerxencias, que é o que vimos a reclamar con esta moción. Nos encontramos con situacións de insuficiencia de medios, e en algún caso, habendo medios, pois estes medios estaban inutilizados ou digamos, no garaxe. Encontrábamos que no descanso dos chóferes había motobombas e camión de bombeiros que estaban no parque sin poder mobilizar porque non había recambio de chóferes, de condutores para os mesmos. E non había un mando único cando había probablemente lumes no concello ao lado e, sin embargo, había GES
parados no propio Concello porque non había un mando único. Eso que vamos reclamar nesta próxima moción que vamos o xoves, para que se faga un plan de emerxencias provincial, indudablemente que a coordinación tamén implicando a Xunta de Galicia, pero que haya un plan de emerxencias provincial e que haya un mando único provincial para en caso de vaga de lumes ou outro tipo de emerxencias. E por último, bueno, o penúltimo, porque tamén queríamos facer referencia antes de entrar na modificación esta última modificación que houve tamén, bueno, que se puso en marcha a segundo plan de vivenda deste ano. Como ben recordades, fai ano e medio aproximadamente o Partido Socialista había levado unha moción á Diputación para aprobar que se aprobara o primer plan de vivenda nesta Diputación de Ourense. Naquele momento pedíamos unha cantidad importante, 1.900.000 euros, e o grupo de goberno naquele momento non o consideraba importante o plan de vivenda, tampouco consideraban as outras forzas políticas, pero sí, finalmente, fomos capaces de que se aprobara e se dotou inicialmente moi por abaixo do que nos pedíamos con 500.000 euros. Bueno, este plan resultou todo un éxito, foi máis a demanda que os cuartos que había para este plan de vivenda. Entón, agora pasamos a un incremento de 1.200.000 euros neste plan de vivenda. Bueno, pon en cuestión e pon en valor aquela iniciativa que levou naquele momento o Partido Socialista, donde xa veíamos que a vivenda era fundamental, era a prioridade que tiña neste momentos o grupo de, digamos, a sociedade civil, o acceso á vivenda. E creo que nese caso todas as institucións, tanto a estatal como a autonómica, como a provincial, como os concellos, temos que facer un forzo para poñer máis vivenda no mercado e dar unha pequena solución a este gran problema que temos de vivenda. E por último, creo que tenes por aí na pantalla os datos, se nos ven esta modificación de crédito para este próximo pleno. Unha modificación de crédito de 13 millóns de euros para concellos, máis 7 millóns de euros para institucións, para asociacións e demais colectivos. Bueno, como ben sabedes, cando nos empezamos este mandato, Partido Socialista e Partido Popular chegamos a un acordo para poñer en marcha o plan único. Un plan único cunha intención, era rachar que aquela tendencia que viñamos de gobernos anteriores, de moitos gobernos anteriores do Partido Popular, donde se facía un reparto discrecional deses fondos públicos. Bueno, naquele momento chegamos a unha posición donde empezamos con 17 millóns de euros a repartir con criterios obxectivos, con criterios de densidade de población, criterios de kilómetros de estradas, e tamén, por suposto, de número de habitantes, e tamén de envellecemento. Ben, esa mesma línea a seguimos en posteriores orzamentos e tamén a seguir en modificaciones. Bueno, nesta modificación nos encontramos que eso non é así. É dicir, volvemos un pouco á línea de salida de como se facía anteriormente, e como vedes aí, dos 13 millóns de euros, pois 8 millóns de euros se reparten de forma discrecional e só 5 millóns de euros se reparten con criterios obxectivos que nos habían marcado no plan que operou. Deses 8 millóns de euros, indudablemente, hai unha tendencia moi significativa a favorecer a gobernos do Partido Popular, hasta chegado o caso de que o 65% desa modificación se van para o Concello do Partido Popular, prácticamente non chega nin ao 20% de goberno do Partido Socialista. Bueno, volvemos a línea de salida de gobernos anteriores. Pero si vamos a número ao que corresponde por habitante, todavía a discriminación é máis sustancial. É dicir, o Partido Popular leva prácticamente o triple de fondos que o Partido Socialista, digamos, nos concellos onde goberna. Bueno, hasta o punto de que nos dá unha cifra de 103 euros por habitante en goberno do Partido Popular, é só 35 euros por habitantes en concellos onde goberna o Partido Socialista. E temos que recordar que prácticamente o Partido Socialista goberna na mitad da población desta provincia conjuntamente co Partido Popular, en número de habitantes.
Que pasa con isto? Pois, indudablemente, nós non estamos contentos, non estamos satisfechos con esta modificación de crédito. É dicir, así o dixemos nas comisións, así o diremos tamén no pleno, porque se volven a seguir criterios que creíamos que estaban xa totalmente esquecidos. Indudablemente, non perdemos de vista que as eleccións municipais do ano 27 están aí. Isto, indudablemente, é un guiño aos alcaldes do Partido Popular, a ese frente que podía ter, digamos, o presidente, esa reivindicación que tiñan os alcaldes do Partido Popular de ter máis fondos para poder executar máis inversión nos seus propios concellos, pero, bueno, creo que é unha situación que nós temos que denunciar, indudablemente, e así o denunciamos hoxe en roda de prensa, o denunciamos nas comisións e tamén o vamos denunciar no próximo pleno. Esperamos que futuras modificacións volver ao consenso que nos habíamos marcado ao principio deste mandato de repartir a maior parte das modificacións do orzamento que van a concellos con criterios obxectivos, entendendo que unha mínima parte ten que dispoñer da discrecionalidade oportuna tanto o grupo do goberno como o presidente, pero unha mínima parte, non o grosso da modificación. E pouco máis vos teño que dicir, quedo a vosa disposición para as preguntas que querades facer e tenes a palabra. O descontento é unha abstención ou é un voto en contra? Bueno, ao finalizar esta roda de prensa temos reunión do grupo provincial para decantar o noso voto. Vámoslo debatir. Ayer tivemos unha reunión tamén cos alcaldes do Partido Socialista. En base a información que recabamos ayer, máis o que falemos agora, non decantaremos. En todo caso, dicir unha cousa. É dicir, en comisión xa se quedou claro que o voto do Partido Socialista non vai decantar, non vai ser decisivo. É dicir, tanto o Bloque Nacionalista Galego naquele momento xa decantou que se iba a absteñer, e neste caso tamén o concelleiro non ha escrito, tamén dixo que iba a votar a favor. Entonces, o noso voto, digamos, non vai decantar nin a favor nin en contra a posible modificación de crédito. A modificación de crédito vai salir adiante, independentemente do sentido do noso voto. O vamos a debater agora, o salir esta roda de prensa, e vamos a decantar o voto ou a favor, ou en contra ou a abstención. Bos días. Tamén estes días están tendo as súas reunións de executivas, falaba antes da chegada das eleccións municipais, algo que nos poidan adiantar sobre a situación do Concello de Ourense, teñen xa decidida a candidatura ou que tempos manexan? Bueno, o Concello de Ourense, como ben sabedes, ten marcado, digamos, que o non repetir, o Partido Socialista ten nos seus estatutos ou no seu control orgánico que só teñen dereito, digamos, a repetir os que son alcaldes. Neste caso non se dá esa circunstancia, entón nos regimos por sistema de primarias. Sistema de primarias o ten que poñer en marcha o Comité Federal. O Comité Federal todavía non está digamos, fixado por o presidente do goberno, por o grupo, digamos, neste caso Pedro Sánchez. E no momento que se faga o Comité Federal, esperemos que dai nazca xa o cronograma para facer as primarias nas grandes cidades, neste caso tamén no Concello de Ourense. Entón, non nos vamos a limitar a poñer en marcha as primarias, indudablemente, e dai saldrá o candidato ou candidata ao Concello de Ourense, indudablemente. Máis preguntas? Vale, pois se non hai máis preguntas, pois muchísimas gracias por a vosa asistencia e hasta